Narón temos 3 parques empresariais, pero 2.458 persoas en situación de desemprego. Hai que promover emprego de calidade. Invertir en I+D e conveniar coas universidades. Dotar os polígonos de acceso peonil, de transporte público e de centros de ocio. Espazos coworking para carpinteiras, fontaneiras e artesáns. Espazos gratuitos para persoas emprendedoras. Elaborar un plan de emprego xuvenil. Traballar en rede para ser motor da comarca é posible, pero só se somos un concello BNG. Entra na nosa web naromenega.gal e coñece o noso programa. Súmate á ilusión. ¡Hola, amiga!